Ola, hoxe conxugamos o verbo pracer. Imos aló. Hoxe imos conxugar o verbo irregular pracer. Porén, antes, recordemos que é un verbo. Pois un verbo é unha palabra que indica unha acción, un proceso ou un sentimento. A moza baila breakdance. A palabra que indica a acción é baila e, polo tanto, baila é o verbo desta oración. E recordo como atopar o verbo na oración. É moi doado. Pregúntolle á persoa, animal ou cousa que fixo, que sinte, que fai, que ocorre. Por exemplo, a mestra quere moito ao seu gatiño. Que fai a mestra? Quere ao seu gatiño. Polo tanto, quere é o verbo desta oración. Despois deste breve recordatorio, imos empezar a conxugar o verbo irregular pracer. Moi importante, sen verbo non hai oración. Modo indicativo. Presente de indicativo. Eu prazo, ti praces, el, ela prace, nos pracemos, vos pracedes, eles, elas pracen. Pretérito imperfecto de indicativo. Eu pracía, ti pracías, el, ela pracía, nos pracíamos, vos pracíades, eles, elas pracían. Pretérito perfecto de indicativo. Eu prouguen, ti prougueches, el, ela prougo, nos prouguemos, vos prouguestes, eles, elas prougueron. Pretérito pluscuamperfecto de indicativo. Eu prouguera, ti prougueras, el, ela prouguera, nos prougueramos, vos prouguerades, eles, elas prougueran. Futuro de indicativo. Eu pracerei, ti pracerás, el, ela pracerá, nos praceremos, vos praceredes, eles, elas pracerán. Futuro condicional de indicativo. Eu pracería, ti pracerías, el, ela pracería, nos praceríamos, vos praceríades, eles, elas pracerían. Modo subxuntivo. Presente de subxuntivo. Eu praza, ti prazas, el, ela praza, nos prazamos, vos prazades, eles, elas prazan. Pretérito imperfecto de subxuntivo. Eu prouguese, ti prougueses,
el, ela prouguese, nos prouguésemos, vos prouguésedes, eles, elas prouguesen. Futuro de subsuntivo. Eu prouguer, ti prougueres, el, ela prouguer, nos prouguermos, vos prouguerdes, eles, elas prougueren. Modo imperativo. Praceti, pracedevos. Infinitivo conxugado. O infinitivo conxugado é eu pracer, ti praceres, el, ela pracer, nos pracermos, vos pracerdes, eles, elas praceren. Formas nominais. Son 3 as formas nominais. Infinitivo, pracer. Serundio, pracendo. Participio, pracido. Breve aclaración. Os tempos verbais en galego teñen dobre nome. Neste tutorial eu uso os que coinciden co español para así facilitar o estudo de ambos os dous idiomas. Pois ata aquí a clase de hoxe na que conxugamos o verbo irregular pracer. E agora tócache. En parella. Eu prouguese, ti praces, el, ela pracía, nos prazamos, vos pracerdes, eles, elas pracerían. Cos tempos verbais presente de indicativo, imperfecto de indicativo, presente de subsuntivo, pretérito imperfecto de subsuntivo, futuro condicional e, por último, infinitivo conxugado. Estas son as respostas. Eu prouguese, pretérito imperfecto de subsuntivo. Ti praces, presente de indicativo. El, ela pracía, imperfecto de indicativo. Nos prazamos, presente de subsuntivo. Vos pracerdes, infinitivo conxugado. E eles, elas pracerían, futuro condicional. Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!